señoras e señores, que tal? Como están? Benvidos á nova temporada do Voltas co Prato. Si, é 1 de setembro, comeza a temporada televisiva e aquí estamos nós, Pero xa estivemos todo o verán, xa estivemos durante máis de 800 programas cociñando todas as tardes para todos e todas vós. Así que, grazas por estar aí tamén nesta nova temporada. Por certo, como sempre digo, que nos tedes que seguir no arroba Voltas co Prato, perdón, porque pasou unha cousa ben curiosa que eu deu por mirar este fin de semana superamos ao luar. Sí, superamos. Aplaudid, por favor, que superamos ao luar. Pasamos ao luar. Pasamos ao luar. Que pasa aí, galloso? ¡Ja! Ora non te ris tanto, A ver cando estrenes o luar, cando vai eu por ali. Temos máis seguidores, non voltas co Prato que no luar. Que pasou? Bueno, estaremos por ali, por o luar tamén para celebrar outra nova temporada do luar de Galloso. Bueno, señoras e señores, chegou o momento de cociñar, así que imos chamar... Buah, cantos cambios hai neste programa, Atención aos cambios deste programa. Vamos chamar aos novos cociñeiros. Hai novos cociñeiros no Voltas co Prato, de verdade, Non son outro que... Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso por eles. Espera. Paramos as rotativas. Señoras e señores, estades vendo algo moi distinto, sí? Non é Xulio nin Begoña, que son iguales, pero é que temos... Non, nin a miña camisa. Pero é que temos... Pantalón. Cociñas novas! Eso é verdad. Temos cociñas novas! Temos cociñas novas, mira! Hai grifo! Hai grifo! Eso tiña grifo. Despois podemos usar o grifo, funciona. Eu estou no deseando. O sea, Estou tan emocionada que non sei o que facer. Levo 3 anos esperando por un grifo. Así que agora... Queres probar? Hasta non sei se está... No, vamos probar. Espera, a ver se furrula. Espera, para atrás. A ver. Para atrás, para diante. Espera. A ver se non vai ir agora. Temos auga! Temos auga! Se puxo todo No plató do Voltas co Prato. Estou perdido. Se botou todo por fora. Claro, non estar acostumbrada. A ver. Claro. Bueno, pois temos xa auga no plató do Voltas co Prato. Temos auga, temos cociñas. Que nos falta? Recetas. A receta. Receitas. A ver que nos trae Elena de Vimianzo. Son Elena de Vimianzo. Quería, de outra maneira, fazer o polo. Gusta moito fazer o riso, pero tamén está aburrido, con verduras, cebola, zanahoria, pimiento, puerro, com as patatas. Tinha moitos condimentos, que a mí o condimento non me gusta, ni moito sal, que pensan un pouco a ver como pode fazer. Saludo a todos os vecinos de Treus. Vale, dá un aplauso a Elena de Vimianzo, que está con nós con a Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Di o título do programa que este pito ten delito. Sí. Sí, o título do programa. Este pito ten delito, está de lo vendo aí, É certo, ten delito, porque imos facer dunha maneira maravillosa. Xulio Mato. Temos unhos receitos hoxe. Tambos. Unhos receitos tambos. Eu vou facer un polo espiño. Polo Espiño. Como o presentador do Hora Galega, Espiño. Sí. Espiño. Polo Espiño. Vámolo pinchar por todos os lados e vámolo fritir. Bueno, xa verás o que vamos a facer. Como un porco espiño. Como un porco espiño. Un polo espiño. Vale. Claro. Vale. Bueno, vai ser un polo asado, pero vamos a empezar unha maneira diferente. Vamos a buscar unha maneira para que nos entre ben o adobo para dentro. Dame medo eso de buscar unha maneira. Pois que non che dé medo. Vale. Aquí non viñemos a sufrir. Vale. Viñemos a estrenar as cocinas con auga. Xa non vai sufrir o polo ahora, así que máis dá. Por Xulio Mato vai fazer un polo espiño que veremos como está seguramente moi rico. E Begoña Vázquez, con que nos sorprende nesta nova temporada Pois da Voltas co Prato? estou moi oriental hoxe. Xa só. Sí, voucho a decir tal cual se dice. Espera, ahora que acabou o gong. Polo caralli. É unha fantasía, En xaponés. Pero dice así, Sí, O dice sea, así. polo ao estilo caralli, non? No. Polo caralli. Polo caralli. Polo o caralli. Polo caralli arriba. Non? Exacto, abaixo. Vale, Por onde perfecto. queiras. Pois, polo caralli, como é o polo caralli? Polo caralli é un polo que vai nun adobo así un poquinho oriental, que leva un pouco de solla, vale? Neste caso vamos a meter un cítrico, que é un pomelo. Tería que levar saque, pero vai levar jerez, porque saque aquí non é. Saque de curruncho. Saque... Entón, pode valer un viño blanco con un pouco de azúcar. Vale, perfecto. Quen quere comezar hoxe neste... Xulio, que está moi emocionado. Que tío, home, que está tío. emocionado. Xulio Mato xa tiña grifo, Ten moita plancha. xa tiña villa. Así que, señoras, señores, cociñamos no Voltas co Prato polo caralli, imos con Xulio Mato.
Polo espiño, polo espiño. Este é polo espiño. Polo espiño, polo espiño. Bueno, primeiro de todo vamos a lavar as mãos. Bueno, vamos a lavar... Bravo! Que é moi importante lavar as mãos. Vale? Temos aquí Increíble, o sea, un papeliño tamén. este programa vamos xa, a lavar, o sea, vamos a secar. Que máis pode pasar xa neste programa? Pues non sei. O sea, despois de 3 anos conseguimos algo. Non sei. Buah. Conseguimos algo, É increíble. Bueno, Increíble. un polo, cañotas. Sí. Un polo que vamos a quitar, e aquí esta goma que ten aquí, algunha plumiña que sempre queda, vamos a quitar o cu. Vamos a quitar o cu. Sí, quitamos o cu. Mira, Quitar o cu. polo espiño. Por qué? Porque o que vamos a facer é furalo por moitos lados. Vale, vámonos marcar Con nese aceite. escarbadentes? Claro, con escarbadentes vamos a poñer un montón de escarbadentes. Por qué? No momento en que o pasemos polo aceite vaise contraer un poquinho a carne, van nos quedar estes oquiños donde vamos meter o adobo despois. Ah, por eso é un polo espiño, é un polo porque parece espiño. un porco espiño, Claro. non se cabrean. Claro. Vale. Sí, sí. É un pouco máis acupuntura, non que outra cousa. É máis sí, isto é Sí. Tiñadores nas cervicais. é para asegurarnos que era un polo feliz. Ahora, a boas sí, horas. é para asegurarnos. A boas horas. Bueno, a xente da casa que nos chame o 664-483419 é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para o que queirades. Como sempre, estamos aquí nunha nova temporada, así que, por favor, chamádenos. Non sei que lle parecerá a xente da casa, a convidado que está facendo Xulio Isto é Mato. unha maravilla. E o público do programa, que hoxe volvemos ter público tamén no Voltas co Prato. Que é sí. unha maravilla porque senón sin eles é moi aburrido, eh? Exactamente. Chamádenos ao Voltas co Prato e recordade que repartimos cartiños, como sempre, 50 euros dunha vez E 50 outro. No programa dos fregadeiros. No programa dos pitos con delito, que é o día de hoxe, e das villas dos fregadeiros Mira, da auga. furamos ben, sobre todo na zona da peitúa, que é a que máis tende a quedarnos seca, sabes? O sea, ti dis que isto é para que enchoupen sabor. Isto xa verás, como unha vez que o pasemos polo aceite, vai contrar un poquinho a carne, vamos ter todos os oquiños onde llevamos a pintar a salsa. Mira, un poquinho no contramuslo tamén, llevamos meter. Os carbalentes son de uso, despois que ninguén os use para... Claro, pa outro polo. Outro polo. Por dentes, va. Eso. Vale, pinchamos ben por todo. Que lle pasa a iso, Xulio? Anda na Pues eso, llama, que, eso, que é aceite. É un aceite. aceite reutilizado, hai que reutilizar aceite, é moita cantidad. Ah, por eso son así. Claro, sempre ten algún restiño de auga. Mira. Que cousa máis curiosa, Sí que é curiosa esta receta, Eu creo que Pero a isto- verdade é que funciona, Eu creo que isto aquí a xente non viu na vida. Eu tampouco vira, Miráchelo en Instagram. No, enseñaronmo. En Instagram. Enseñaronmo. Non sei onde era. Eu aprendo en TikTok, seguramente. Pode ser. Aprendemos seguido. Pode ser, É donde, non sei, ahora xa non se leen libros. Ahora é todo Como que TikTok. non? O libro da Voltas co Prato. Ese sí, pero ese é de primeiro de... De cociña. De cociña. De primeiro. Bueno, É o básico. temos o aceite xa algo quente, mira, entón o que vamos a facer é desa maneira tampouco se nos vai a queimar, entón metémolo aí. Vamos a deixar aí que se vaya... Ai, Dios mío, está Mira que comentando o fantasía, público. doña. Está comentando o público. Ainda lle faltan uns... Pareceme pouco palillo. Pouco palillo para moito polo. No, non, xa Home, verás tiñe que... que haber espetado un pouco máis por o lombo. Pois, verdad. No, pero aquí non nos fai falta, que aquí non queda seco. Sobre todo na peituga e nos contramuslos. Por facervos caso, case se me queimo o allo. Ves si viñaches ti aquí. Por andar Mira, con che mando gas. ouvir. Por andar con gas. Verdad. É Vete verdad. Rocío Xoan que había que botar primeiro a cebola. Non vayas en contra miña, que senón vas ir fastidiado, No. Eu xa sabes que opino igual que ti. Eu, allo e cebola, por ese orde. Bueno, Que saibades que no Instagram hubo unha señora que dixo que estaba con Xuanqui, bueno, Primeiro cebola e despois allo, Claro, ten que haber de todo. Vale. Bueno, Vale. mira, ahora, mentras se nos vai facendo un poquinho o polo, que xa vamos a ir movendo, porque non queremos que... Non Me queremos cago que se na leche, Xulio! Me cago, botou-me polo cu, Botou-me polo cu, Eso, o caralli... Pero tu díxelo. No vi. Ter manteiga aí. Madre mía. Dalle unha patata, que xa che marcha a queimadura. Disparou. Ven para cá. Pero que non lle pasou nada. Pero ti non lle quitara o cu. Toma, ponlle aí, a ver. Onde No, te quema? aquí. Ah, que gusto. Claro, pataca. No, eu non me acerco a ese cu, Olvídate, ponte ti antes se queres, Madre mía. Non, Queres picar a cebola ti? pica a ti. Bueno, mira, vamos a facer a guarnición. Sí, a te guarnición, explico o que queres desde aí. a guarnición vai ser cabaciña, pemento verde, pemento vermello, tomatitos cereixa e unha cebola. Vale. Que vamos a picar todo así en trozos tal, que vamos pasar tamén por ese... Podes explicar á cámara que eu vou pasar de ti. Bueno, pois como vai pasar de nós, o que vamos a facer é unha guarnición de cabaciña, pemento vermello, dalle. pemento verde e tomatito cereixa, vale? Trae, madre mía, que medo ten. Marcha con begoña. Veña, pois nada, eu Marcha con vou begoña. deixar o polo un poquinho máis aí. Mima! Vai disparo, E ti bicho?
Fino. Madre mía. Vaya disparo, Increíble, Baixe o lumbe. increíble. Vamos alá. O polo este, ¿Cómo es? polo caralli. Vale? Vale. Entonces, vamos a facer unha salsiña agridoce. A ti Vale. gustache? Con toquiño de picante. Gústame, Vale. sí. Eu creo que é unha salsa que para acompañar o polo, o porco, todo eso queda de maravilla. E o que vamos a facer é un polo moi crocante. Ah, vale. Vale. Mira, vou afilar o coitelo e vou facer unha cirugía. Pero, afíalo así. Afilo aí, sí, mira. Afilo aí un pouco. Eu isto sí que nunca o vin, Son neta de Ferreiro, afilo en todos lados. Afilos de la madeira. Mira. Aí. Entonces agora, vamos a sacar a pel. Vale. É guai, para estas receitas está guai usar o contramurro, porque queda moi chugoso. Vale. Vale. Sacamos Pero a claro, pel. é que non sei que vai levar a túa receita aínda. E entón O sea, agora non sei como facémoslle vai así. ser. Desvestimos aquí, Pasa de min. deso hueso. Vai levar a salsiña, o polo mariñado, que vamos a mariñalo primeiro, por vamos a freír con fariña de miño refinada, Aí va. Pobre polo. maicena, o polo Pobre xa onde polo, está, estas horas nada, Vou olvídate sacar xa. isto de aquí para que se vexa ben. Porque de verdad, que muller. Sácame o machete de aí abaixo, que é a primeira vez que vou usar. Sí. O machete sí que non é meu, que a mí non me deixaches. Vai para cá. Ves? É que lle gusta, Encanta o machete. Pero isto non vale para nada, Este é un machete de mentira. Bueno. Mira, estes osos, Non creo que diga o gardámolos, mismo o polo. estes osos gardámolos para facer sopa, vanos de maravilla. Vale? Vale. Queda así. Queres que chama a convidada para que vexe isto? Sí, sí. Pois veña, señores e señores, vamos chamar a primeira convidada desta nova temporada do Voltas co Prato. Recibimos cun fortísimo aplauso a Elena de Vimianzo. Un aplauso para ela. Hola, Elena. Pasa por aquí. Como estás? Ben, ben. Ben. És de boa terra, Boa terra, Vimianzo, Sí, sí. Son dunha aldiña, Dunha aldea de Vimianzo, de cal? Un sitio que chaman Treus. Treus. Non coñezo, non coñezo. Pero primeiro quero saludar, A se quen? non me deixan entrar na casa. Ah, vale, Aos saúda, saúda. fillos. Pois saúda, Aos saúda. fillos, a máis as netas. Vale. Queres decir os nomes? No. No, vale. Pois veña, Xa saben quen son. vamos con Begoña, veña, arrímate aí diante. Vamos Eles con xa Begoña. saben quen son, non? Sí. Vale, vale. Mira, vamos a ver, Bego, contalle como vai ser o teu Vamos polo a desosar o polo. Vouche facer polo caralli. Eu te digo, carai, pero bueno. Sí, sí. Tamén podría ser, pero Todos bueno, neste caso entendimos. é G. Todos Caralli. entendimos eso. Sí, sí. Entón, estou desosando. Soltolle aquí. Ah, aí va. E os osos pa sopa. Que nos quedan pa sopa. Con caldo. Isto por rapaces, isto para os teus netos e vai encantar. Porque é un poliño ese que queda moi crocante e moi sabroso. Os os Mira. teño todos cansiños, sería outro os cansiños. Botarlle os canciños. Sí. Tamén. Ostras, os cansos osos, cuidado, Encántanlle. Quasi cando están feitos. Eso que o de polo din que non é ben darllo, pero... O das cousas, pero das sal non lle pasa nada. Sí. Sí. Mira, vámoslo cortar Mira, así en mira. trociños e vámoslo mariñar. Aí. Así. Sin a pel. Cortamos así. Aí. Mima, Begoña, que traballiño pasaxe aí, Podes osar eso. Eso non é traballo. Bueno, Hai traballos piores, hai traballos peores, é verdade. Vámoslo botar así. Vamos a engadir sal. Así, un poquinho de sal. Pimenta. E vamos a botarlle un pouquiño de soia. Así, po mariñado. Botarlle sal e soia por riba. Sal e soia. E agora un xenxibre. Non terá moito sal. Eu penso que non. Mal Ai. será. No, botelle un chisquiño de nada. Elena dixo, non Sabes terá o que moito pasa? sal. Vou usar unha salsa doce de piña. Entonces, xa verás Non, como vai porque eu non como contrarrestar. sal. É claro, é que Elena no vídeo dixo que non lle gustaba nin o condimento nin a sal. Pois vou fastidiada. Además dixo así, nin o condimento nin o sal. É un pouquiño de viño doce. Ti condimento non gastas, e sal tampouco, non comes Non é sen sal. moito sal que lle botar a comida, Nah, depende. ti non és amiga de salar. Non por sal non podo comer, pa. Va, por eso. Entón, xe lle Pois é quedou- un cachiño pequeniño. Claro, un pouquiño, un pouquiño. Un día non pasa nada. Un día non pasa nada. Entón, déixalo aí
Déixalo Hai aí. que deixalo mariñar e por vámoslo pasar por un poquinho de fariña de millo de maicena, Sí. fariña refinada, e freílo. Que levaba o mariñado? Salsa de O soja? mariñado, salsa de soya, un pouquiño de xenxibre, e despois un pouquiño de viño doce, no caso de Xapón, sake, no caso noso, pois ou un xerez, ou un pouquiño de viño blanco con un pouquiño de azucre. Tampouco pasa nada. Moi ben. Vale. Pois, Elena, a idea de Begoña, que che parece? Boa idea, sí. Boa idea. A pesar do condimento. A pesar do condimento do Do sal. sal. O sal, todo é facer sin sal. Facelo sin sal e xa está, ten razón. Pois vamos ver a de Xulio Mate, veña. Vamos para lá, a ver que nos trae don Xulio. Para Moi boas, benvida. Aquí, Como aquí, estás? Elena, aquí estás ben. Mira, eu Ten estou- cuidado que a Xulio últimamente salta o aceite. No, saltou un pouquiño, pero aquí... Un xa pouquiño, sabes, xa di, sabes un o que- pouquiño. Salta os outros tamén, Saltou o mar Mediterráneo. Este aí. ahora, como está feito a dar chimpos bailando, reaccionou rápido. Porque van descansados das vacacións. só. Home, caro. No, este está sempre descansado. Bueno, mira, teño aquí unhas pataquiñas simplemente panaderas, e aquí teño unhas verduras que trocei, mira que teño pemento vermello, pemento verde, cabaciña, ves, estamos dourando un pouquiño, e vamos a botar aquí. Non botei ningún tipo de condimento de momento, vale? De momento. De momento vai moi limpo, vale? Viste esa táboa de momento, E acaba- dixaches. Claro, de momento. Despois ahora vamos a facer un ungüento para untar o noso polo. Mira, teño aquí o polo espiño. Mire, Para paio. poder ver. Que o que Achégate, fixen foi achégate, poñer Elena, estes achégate. pinchos, e ahora voulle quitar algún para que vexades como queda, porque ahora, cando lle botemos o ungüento para ir ao forno, vamos ter estes buratiños que quedan, ves? Ves como se ve? Pero aquí vai para dentro... Claro. Claro, para que lle vaya para dentro, entón vai nos quedar moito máis xugoso. Dentro, mira como lle quedan os buratiños. Da outra maneira, ti cando faz un burato na carne, a carne tende a xuntarse. Desa maneira xa temos aí contraída e quédanos unha Pero, Xulio, maravilla. ti crees que tanto lle entra o sabor? Entra, entra. Sí? Sí. Ah. Sí, isto é... Se hai Eu non oco... o fixen, pero Sí, sí. imagínamo. Pero mira que doado é. Isto podémoslo facer ou ben así, fritindo, senón dándolle un golpe forte de forno, que tamén se nos contrae un pouquiño. Vale, vale. Vale? Entón, mira, se También- queres, ahora, déxame que acabe isto, empezamos enseguida co adobo, Sí, sí. Como ves, Elena? Ben, ben. Tamén? Cal che gusta máis de momento? Os dous. Ah, xa. Este momento non ten sal, Pero ti, por exemplo, gustache tanto as receitas como para facelas na casa, calquera das dúas, digo. Sí. Sí. Eu unha das que fai, eu ves todos os días. Velo todos os días e faz algunha delas, non? Sí. Así me gusta. Bueno, vou facer o adobo, vale? Veña, adobo, Mira, sí. Temos aquí. Vamos a botar, mira, unha culler... déxame Aí, que sin teña unha condimento, sin condimento. culler. Unha culler de mostaza. Moi ben. Boa, Un pouquiño de Pero pemento por doce día non moído. pasa nada, Xa, xa. Eso Un que é, poquinho de pemento allo en doce. pó. Pemento doce moído, un poquinho de allo en pó. Un poquinho de orego. Unha pouquiña carne de pemento. Oh, Vamos a meter tamén unha pouquiña de pementa. mima. E salsa de soya, porque non lle vamos a botar máis sal que esta, vale? Vale, vale. Entón, Mima. con isto temos... é moita mezcla. Que va, muller? Iba a decir que non quería condimento, que é moito condimento, e xa día, é moita mezcla. É moita mezcla, Non, sí, non, sí. xa verás como non. Home, Queda moi rico. Xulio, moita mezcla é. Non é tanta, non é Podes, tanta eu non mezcla. digo que non vai estar bo, pero mezcla é. Mira, ahora que vamos a hacer para que se nos Dalle impregne ben, igual. vamos a secar un pouquiño o aceite Ajá. de fritilo para que nos quede máis lixeiro, Claro, E vamos a empezar a pintar. A pintar. Entón, mira, vamos sobre todo parámonos un poquinho nos buratos e despois isto, cando leve unha media orilla no forno, volvemos Volvelo a pintar, pintar. Pois, Elena, despois de ver estas dúas receitas, de ver o condimento todo o que teñen para utilizar e que utilizaron reiteradamente, tenche que preguntar antes de ir para a zona de sufridores co público da Voltas co Prato, cal das dúas levarías tipo vimianzo, cal serías capaz As de dúas. facer? As dúas. Non te mollas por ningunha, de momento. No, de momento non mollo por ningún. Pero ti sabes que despois tens que escoller unha, non? Será unha primeira que probo, Tamén pode ser que non che guste ningunha. Ai, Eso pode ser. Ai, pero tamén me gusta todo, A ti tamén che gusta- bueno. Son bo dentro, eres me bo gusta dentro. todo. Va, entonces non pasa Se me nada. nota. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores, depois chamámoste, vale? Un aplauso para Elena, que está con nós con a Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Aí está, ben de Miñanzo.
Vale, hoxe imos falar dun clásico que nunca falta, nunca falla. O polo, ese bicho que nos pode salvar a cea cando non temos nada na neveira. Si, os polos domesticáronse hai uns 8.000 anos en Asia. E desde entón acompañáronnos en guerras, viaxes, banquetes e agora ata nas hamburguesas. É barato, versátil e, sobre todo, moi querido. O polo é a carne máis consumida do mundo por riba do porco e da vaca. En España comemos uns 13 kilos por persoa ao ano. E somos o terceiro produtor da Unión Europea. Mi madriña, case se cría máis polo, máis pito que percebe. Increíble, A peituga é o corte estrela, pero as e zancos non paran de subir postos grazas ás receitas americanas. Nós hoxe atrevémonos con dúas elaboracións que tampouco vos van deixar indiferentes. Probade e contádenos, como sempre, en @voltascoprato, porque aí temos todo. Agora empeza a traballar, o Instagram da Voltas co Prato. Con setembro, empeza a traballar. Imos con Begoña Vázquez, que xa vimos moito polo espetado por Xulio Mato. Veña, vamos, vale. El pollo con una alita. Ei, como é? El pollo con dos alitas. El pollo con la ¿Cómo? papita. El pollo con dos patitas. Bailamos Celebrity, segunda edición. Sí, sí, a que Begoña faltaba. Vázquez. Sí, sí. Begoña Vázquez. Pues van apañados, que a coreografía faría así. Vale, veña, Bego. Deixaches eso aí adubando, botaches Mira, de deixei allo. exactamente, botei allo como olvidei antes, pero sí que leva un pouquiño de allo. Ah. Vale, isto eu sempre digo, os adobos é bo sempre telos na nevera desde a noite anterior. Colle Vale. moito máis, e quedanos moitísimo 12 máis horas rico, ou 12 así, horas, por sí. aí. Sí. E sin adobos líquidos, e se son adobos en seco, pois tamén está ben que sean 24 horas. Vale, por Vale. exemplo, pois un lomo que adobamos, que sean 24 horas sempre é bo. Isto Sabes, sería- o cualquier... sería un Sí, cacharro. pero non teño tempo agora do cacharro. Entonces, ahora vou botar o Ti polo. estás facendo televisión ou que estás facendo? Estou cociñando. Estás facendo televisión. Tamén, pero estou cociñando aquí e teño prisa. E non- non se me fai o polo. Non podes facer o cacharro mentras cociñas. Sí, espera, que xa non me acordo que era. Que era? Que... O adobo. O adobo, eso, veña. Veña, va, espera, vámonos pedir, veña. Unha, Dalle. dúas, tres. Superconsello! Pois, digo yo xa, non saliu. Dio. Pois digo yo. Espera, outra vez. Os adobos outra vez, en outra vez. húmedo... Que ahora pode decir. Superconsello! Ahora. Os adobos en húmedo está ben telos sobre 12 horas. E os que van en seco, podemos los ter 24, vale? Porque nos colla ben ese adobo alimento, vale? Tampouco foi pa tanto, non? Non foi para tanto para porma, claro, moitas veces, ben, non sabes? Non, pero digo que tampouco gastamos tanto tempo. Non gastei tanto tempo, pero eu pois, non se me fai o polo e a ti faiche gracia. E a min non. Pois ben, que te ris. Ahora. Mira, vámoslo freír, ves? Bueno, entón... Que a fariña, despois- esto sería apto para celíacos, perfectamente, Despois vale? de adobalo, pásalo por fariña. Pásalo por fariña de millo, refinada, maicena. Pero, por qué? Porque si é unha fariña máis fina. E o polo caralli é así. Non é de outra maneira. Vale, pero escoita, digo por qué. Porque o pasas por fariña, digo, pa qué? Home, pois facerlle unha costra exterior, Aí está. sempre os fritos, unha costra exterior, unha jugosidade por dentro e unha costra exterior por fora moi crocante. Moi ben, Vale. moi ben. Estou intentando unir os conceptos de polo caralli e demais, vámonos deixar aí. Vámonos deixar aí. Pouca Vai salsa. facer o polo todo. Sí, parece que sí. Hai xente, carai. Claro, non lle dá tempo, pero quere facelo todo. Quero facer Mira, mira, como me gusta. Mira. Mira, bravo, bravo. Aí está. Begoña Vázquez, está contentísima. Home, non, Isto madre mía. pode ser o mellor regalo de Reis que tiveche nunca. Sí, sí, posiblemente, Sí, verdad? Non son reis, pero casi como Pero se como foran, se fosen reis, Sí, porque é moi importante. Eu estou cada pouco lavando a mamar na cociña, Buah, o sea, que ahora vamos a ter todos os días plan plasta. Chego aquí e me toca facer un fregadeiro. Dentro da cociña temos a maioría claro, ese Está todo top. cheo. Sí que o pasabades bastante mal, Vou facer unha salsa, Quero vale? aprender a facer a salsa carallo Mira. tamén, Venga, salsa. Esta non é salsa caralli, esta é salsa Begoñi. sin caralli. Esta é sin carallo. Esta é solamente... E logo, carai. Iba a dicir unha animalada, pero mellor me calo. No, no. Cuidado con iso, Mira, Begoña. tomate concentrado. Atende chudo, non te preocupes. Tomate concentrado, vale, 2 culleriñas. Nun refrito, un pouquiño de allo, un toquiño de guindilla, moi pouquiño, e pois un pouquiño de pimento roxo e cebola. Vale, vemos que temos ben pochadiño. É pimento roxo, pensei que era cenoria. No, é pimento roxo, sí. A guindilla vai gustar Deixámolo moito así, a que se Elena. cociñe un pouco, e temos aquí tamén un pouquiño máis de fariña de millo. Vale, botámoslle así. Ajá. E depois temos zume de piña, Como? zume de piña Como? e pomelo rosa, vale? Entón, que vamos facer? Vamos facer o zume de piña. Vamos a engadir. Engadimos. Está segura?
Temos que ter conta de que as fariñas de millo non teñen que cociñarse como se cociñan as de trigo. Vale. Porque non teñen sabor, vale? Estás segura? Estou segurísima. Bueno, fixe máis desta. Por rollitos de primavera, el ancho gustan os Eu rollitos só de sei unha primavera. cousa. Si Elena non quería nin condimento nin sal, Pero isto é opcional. cando vexe que lle botaches zumo de piña Isto dou yo e opcional. pomelo... Mira. Cuidado que vai Aí saltar, o pomelo aquí e vai saltar. Bueno, A non ver que vai empecé. saltar un ollo. Un pomelo. Aquí, Marcho, Marcho, No, non che pasa nada, home. No, no. Vamos Yo a no busco esperar. marcho. Esto é solamente ahora que ferva. Uns 5 minutiños e temos a salsa lista. queres Perfecto. isto? Toma, non fai falta. Vamos a deixar a Bego a ver que nos conta Don Xulio. Mira, Veña. eso teño polo co adobo, vamos a agardar un pouquiño. Vamos a agardar un pouquiño para darlle unha segunda pintada, pero vamos a coller enriba da verdura, Vale. temos a pataca panadera, que esa sí que non pasou polo... Polo forno, bueno, por nada, nin pola tisola, nin forno, nin nada. Entón vamos a botar un pouquiño desto. Mira, aquí con deixar unha culler, isto que nos sobrou do adobo do polo, vale? Sí, sí. Mira, podemos deixar solo ese pouquiño porque ahora vamos a recuperar... Para repintar. Para repintar Para despois. o repaso. Eso é. Para o repaso, moi ben. Por repaso. Para o Entón, repinte. ahora, collemos o polo, vámonos. Vai ir así, vai, vale. vai enteiriño, E isto así, poderíalo asado. aproveitar o da bandeja. Claro, eso vamos a aproveitar. Vale. Eso xa vai aquí outra vez, ves? Vale. Perfecto. Eso xa temos para repintada. Antes de ir ao forno, Xulio Mato, como se chama o teu polo? O meu polo, polo espiño. Como se chama o polo de Xulio Mato? Polo espiño. 664-4834-9 chamades, son 50 euriños, que temos neste 1º de setembro. Ainda verán. Vale. Hasta o 20 e pico, 23. Forno teño a 180 graus. Vale. Vale. E vai botar entre 45 minutos e unha hora. Temos que irlo tanteando, vale? E case abaixo de todo, porque o polo, mira a altura que colle, Sí. entón pode ser nos queimar, senón. Non lle acerques moito cu a min a ver se vas escupir outra vez. Ahora non cuspe xa, ó. Bueno, Madre mía. por si acaso. Madre mía, empezamos a temporada cheos de valor, eh? Sí. Vamos a repartir cartas, vai. anda, vamos a Venga. repartir cartas, que nos están chamando. Hola, que tal? Boa tarde, Eladio. Hola, boa tarde. Hola, Vila García de Eladio. Arousa, non? Sí, Joder, que terra, Joder, que sí. Que terra, Toda ría, eh? Toda a ría. Que justo dá. Oiche, non sei se algunha vez viras un polo como o de Xulio Mato. non sei moito. No, verdad. No, así... Aquí ves no forno teño outro. Vale, veña, Eladio, por 50 eurillos dime como se chama o polo que fai hoxe Xulio Mato. Polo espiño. Moi ben, aí está, un aplauso para Eladio. Que leva os 50 eurillos na volta a escoprato. A ver, dende Vila García de Arousa, con cal das dúas receitas que darías ti, Eladio? Acabas de levar 50 euros, eh? Se é da casa, podería ser o de Xulio. Moi Se é da casa, podería ser, dixo. Se é da casa, é un poquinho máis de tempo de forno, vale? Baixamos un poquinho a temperatura, duplicamos o tempo de forno, un poquinho máis baixa. Bueno, Eladio, pois aí che queda o consello. Un bico moi grande, moitísimas grazas por chamar, vale? Vale, grazas. Veña. Chao, Eladio. Chao. Hasta loguiño. Vou marchar con Bego mentre está traballando o forno, pero ti xa? No, eu vou recoller aquí un pouco, agora que teño agua, vou deixar isto para vender. Impecable. Vamos con Begoña, veña, a ver que nos conta. Begoña Vázquez. Mira, xa está. Xa a temos feita. Esa salsa agridoce dos rollitos de primavera, a ti non che gusta? Madre mía. Sí, Ahora gústame. desde que bailas... Gústame. Mira, buah, como Madre queda mía. o polo ese, Aí vai, que se me cae un cachiño. O contramuslo. Mira como queda, Ves? Guau. Mira que pintaza. Xa esa Guau. pinta de crocante que ten. O polo non sei, agora o jaliñeiro está alborotando, vendo as receitas, Está o público xa. Está o público, está unha maravilla, Está o público Claro, xa. porque pasamos todo o brau sin naide. Claro. E agora temos aquí o público, temos a aburrimiento, xente. Estamos encantados. Mirad, está o jaliñeiro alborotado, contando absolutamente todo. Creo que vamos ir co público, dá voltas. Moi bien. Que che parece? Pareceme genial. A ver que ten que dicir a convidada. Bueno, algún veciño máis que teña por ali. Veña, vamos con público da voltas co prato. Venga. Oh. Hola. Ahora podedes aplaudir, si queredes. Oh. Ai, Elena. Cañota. Como estás? Ben, Ben, sí. Estás vendo a situación ben ou non? sí, de maravilla. A ver, que che parecen os dous polos que temos aí? Un ao polo, outro ao polo, non? Non sei, unha é polo espiño e outra polo caralle. Polo caralle arriba.
Pero iba a decir unha cosa, pero... Ui, a saber o que iban a decir. Non sei eu si quero como dixas. Bueno, que che gustan os dous, non? Ti non é collete picada carne de polo ou pola, non? No. Por qué? A famosa casa pillou. Seguramente, máis que a mí. Vamos a preguntar ao resto da xente que anda por aquí. Hola. Hola. Que tal? A ver, Ben. o polo caralli ou o polo espiño? Hombre, a mí gustan os dous, Xa, pero... Eu xa non sei que lo escoller. Eu sí. Non sabes. Hombre, o de Julio gustame, Xa. pero o de ela tamén. Bueno, veremos que pasa. A ver o que pasa despois. A ver o que pasa. Nós vamos levar a nosa convidada con Xulio Mato. Vale? Veña, vamos para lá. Un aplauso e gracias, Veña, vamos para lá. Veña. Ponte aí do lado de don Xulio. Bueno. Que Xulio está... Xulio quere abrir o forno. Eu quero abrir o forno, a ver o que saleu. Ves? A ver como quedou Xulio aí. quere abrir o forno. Ábremo ti, porfa. A ver que sai de aí. Pois vai salir... Vai pinta. Mira que boa pinta ten. O mellor de Sandy. Aí vai. Mira. Moi ben, Mira que pintaza ten. Moi ben, Que pintaza ten como Moi hule. ben. Ahora collemos esta salsiña que temos aquí, damoslle un brilliño. Sí. Esa é pa dieta. Esa é pa dieta, exactamente. Estaba a xente... Que con parte cara che gusta máis? Asombrada a xente, o Eu, público. para te decir a verdade, a cuxa. O muslo. A cuxa. Pois veña, Iso pero non. vamos a poñer un trociño de zanco, mira. Collemos ca tixeira, Pamba. metémoslle aí. Pau. Mira que ben feito, Esta é pa dieta. Aí está. Isto pa dieta. Vamos a botar Está ben, pa dieta. un pouquiño Porque de ten pouca grasa, non sabes? Sí. un pouquiño de salsiña para darlle brillo. Se nos vexe aí. Entendo que a guarnición gustache todo, verdad? Sí. Isto é todo verdura, pataca. Vamos a dar un aplauso grande, magnífico, unha temporada máis con nós. Don Xulio Mato. Moitas Moi gracias. ben. Rematando o seu prato, nós imos con Begoña, veña. A ver como remata Begoña o seu. Mira. Pois mira, aquí o teño. O carallo. Sin oso, Por carallo, eu. para coller camán, mollar... Botache un pouco de salsa, queres provala? Sí, home, ten que probala. Home, Ten que botar. sabrás Podes que parar de está. fritir en algún momento? Non che salta nada, que está maestrada a sartén. Non, xa, pero quero dicir, Non che tens pasa que estar nada. fritindo aquí. Sí, teño que Que estar. acabe o programa, é así. Ten que fritir. Vale. Ten que fritir. Vale. Está crudo. Así Moi ben, un pouquiño moi ben. de salsa, e pois ainda che gusta un pouquiño máis, por mira. O da dieta. O da dieta, exactamente, o da dieta. Bueno, espectacular, Sí, un pouquiño Vamos de a dar tamén un sésamo. aplauso a Begoña Vázquez, artista crack. Por favor, E chegou o momento de probar, Helen. Vamos. Vamos alá. Vamos a probar, por ali. Agora cambiamos de sitio, ahora vamos para aí. Mira, pasa. Para cambiar de cociña. Ahora cambiamos de sitio, mira, cambiamos de plató, ponte aí, fai o favor. Aquí é o sitio para probar, así que cando queires, valle dando. Vale, e nós, mentres tanto, pregunta de concurso para a xente que está na casa, como se chama o polo de Begoña Vázquez? Polo o caralli. No, polo caralli que de Polo mellor. caralli. Polo carallo. Polo caralli Polo que de caralli. mellor. Veña, pois 664-483419, chamada ao Voltas co Prato, 50 eurillos en xogo. Como se chama o polo de Begoña? Polo carallo. Vale! Polo caralli. Foi adrede, Xa sei, que foi a red, xa sei. Veña, 50 eurillos. programa rodeando por encima. Imos ir a Noia. Manuel, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Bueno, aquí sentado vendovos, como todos los días. Bueno, Moi moitísimas ben. grazas, home, moitísimas grazas. Veña, por 50 eurillos quero que me digas como se chama o polo de Begoña. Bueno, pues chámase Polo o Caragui. Moi ben. Pronunciou no mellor que a ti. Claro. Pronunciou no mellor que a ti. Moito mellor que a ti. Claro, eu... No, Begoña pronunciou moi ben. Máis gracioso, Begoña, máis gracioso. A ver, eu non teño leccións Bueno, de xaponés. Manuel, mandamos un bico enorme, moitísimas grazas por chamar, vale? Gracias a vos. Veña, un bico grande. Hasta luego, Gracias, chao. igualmente. Chao. Hasta luego, chao. Bueno, nesta nova temporada temos a Elena mirando para atrás para as veciñas mentras proba as dúas receitas, o polo caralli e o polo espiño de Xulio Manto. Veremos quen é o vencedor ou vencedora deste primeiro a Voltas co Prato. Probáchelo os dous, Elena? Por veña, vamos alá, dale máis maus. Aquí ao revés. É ao revés, Sí, estamos ao revés. Elena, de Vimianzo, despois de probar quen gaña o a Voltas co Prato día de hoxe, Don Xulio Mato! Aí está! Ben. Bueno, señoras, señores, nós marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán, como sempre, con máis receitas no Voltas co Prati na Televisión de Galicia. Chao.
cuero.